Vamos a ver. Islote Peque. Hostia, que este parecese moito... Oh, que fumante, non? O sea, van ser os islotes pequenos, os illotes estos. Van ser iguales que o que visitei onte. Al menos en diseño. Vale, aquí sí que hai bichos. Basta, acabouse. Quería esconder os meus aforros e por algún motivo acabei aquí. Non esperaba toparme con esas bestias salvaxes aí abaixo. Eu que tiña a esperanza de facerme co tesouro que supuestamente hai aquí. Pero dame no estómago e non me atrevo a baixar. Será mellor que use o cañón por de aí ao lado para regresar a casa. Hasta a vista. Firmado o arrador tenaz. Vale. Hostia, aquí podemos facer un bo farmeo, non? Merda. Vale. A ver se me acordo que facía este. Ai, que mal. Ai, que mal. Ai, que mal. Estou perdendo facultades a medida que avanzo neste xogo, me dá a sensación. E non porque se estea facendo difícil, Pero bueno. Ui, pensei que me daba, Que, a ver, é verdad que chega un punto que hai que afinar ben os timings, Se non, os bichos joden. Vale. Vamos a usar aquí enchufiños. Vamos a enchufar esto. Vale. Super martillo. A ver. Vale, perdo 2 puntos de defensa, pero gano ataque. E respecto de Luigi non perde defensa. Este fai máis daño a enemigos con pinchos. Claro, aumento. Derrota o ataque aumenta un 20%. Vale, vou non poñer porque aumenta o ataque un pouco. Joder, son malísimo aquí, É mellor saltar, É mellor saltar. Porque o bicho non vai quedar quieto. Hostia, son todos dos que curan. Manía con curar. Ah, que puedes pisar esas mierdas. Ay, qué bueno. Vale, un bicho menos. Vamos a usar tanto.
A ver, os enemigos aquí non sei se vos dades de conta. A ver, os enemigos teñen un patrón. Cando van a atacar a Mario ou a Luigi fan algunha seña antes, pero é moi rápida, a veces nin o notas. Pero molan os detalles que ten esta saga porque esas señas que lle poñen a cada enemigo individualmente é increíble. Sí. A ver, creo que ven seguindo un pouco a norma das anteriores. O que pasa é que este é o primeiro que está en 3D real. Entonces sí que é bastante chamativo, sí. Pero creo que é simplemente eso, porque para mantelo a esencia dos anteriores. Vale. Merda. Vale. É unha cousa que quero mirar, que me acabo de acordar. O que me mola desta saga son moitos detalles en xeral, pero eso, o das animacións, moitos detalles en xeral. Os xestos que fan, e todo. As animacións, cada detalle así a nivel individual. Xa non sei o que iba a mirar. Ah, vale. Sí. Quero saber canto me queda para 11 máis. Vale. Está aí a punto de caramelo o logro ese. Creo que non vou completalo cos bichos que hai neste illote. Pero sí que vou quedar cerca. Primeiro matamos o bicho que cura os demais. Me ha dado. Fue un lento aí. Sí, os xogos First Party, como se suelen decir, é dicir, os propios de Nintendo, sí que suelen estar máis elaborados. Vale. Eu diría que sí que se está notando o da mellora do 20%, porque lembrade que onte collín o bonus do 20%, no que agora os Mario e Luigi ganan un 20% máis de experiencia. Entonces eu diría que se está notando.
pisalo. Sé que se facía máis daño con martillo ou co salto, Luigi, ahora. Pensei que me daba, E que aí deille no último momento. Ultra champiñón, Un ultra champiñón cura bastante máis coa super champiñón. Pero de momento eu creo que ainda é unha seta demasiado tocha para a vida máxima que teño agora. Se cura 50 ou máis. Non, 50 creo que xa os cura o super champiñón. Igual cura 100. 80 ou 100 ha de curar. Existe una hija descargada. Centrifugadora. Co detalle aquí do efecto este do enchufe. O problema xa o teño comentado moito, pero o problema é que nos anteriores xogos a Luigi sempre o manexas co botón B. E aquí tens que pulsar A, igual que con Mario, aquí A, e despois empezas cos botón B de Luigi. E non sabedes o que fastidia ter a memoria muscular de aínda pulsar o B, que ainda me está afectando a día de hoxe. Vale, nivel 16 de Luigi. Porque vin nun tweet que a xente se estaba queixando deso. No. Eu diría que no. Eu diría que no, vamos. O sea, vibración... non ten. A ver, agora estou me acostumbrando, pero aínda non de todo. O sea, aínda teño aí a memoria muscular xogándome unha mala pasada, porque eu xoguei bastante as entregas anteriores, sobre todo xoguei moito o primeiro xogo máis ao remake do primeiro. E aínda teño aí a secuela. Pero eso, que moita xente en Twitter vin que yo estaban comentando. En plan, que dean opción de poñer os controles clásicos, digamos. Pero eu dudo que fagan ese cambio. A mellor equivócome, pero dudo que o faga. Ademais, para os novos xogadores sí que pode ser intuitivo como está agora. Pero bueno, que che dean a opción de cambiar, ¿no? De que teñas un control ou outro. Bueno, debía ir a polo da cura primeiro, pero... Perfecto. Ah, bueno, está a punto de morrer. Rematámoslo ahora. Hostia, pensé. É que teñen dous patróns de ataque. Vale. Non mato.
Certas combinacións de calixas poseen efectos únicos e moi potentes. Proba todas as que puedas para irlos descubrindo. Se utilizas o detonador en combinación cunha calixa que causa estados alterados, estos afectarán a todos os enemigos a quenes alcanza onda explosiva. Hostia. Oye, que pasa que non lle afectou ao do lado? Deben ter en conta o detalle de que está enterrado. Hostia, porque me cago en diola. Debe de ser por eso, Fora coñas. Porque ese ataque en área non lle afectou. É que o problema do B de Luigi é sobre todo aquí, se queres cancelar, tens que darlle ao propio B. Pero si nos anteriores, para cancelar era dándolle para o lado o botón L, creo. E claro, iso é contra intuitivo, sabes? Entonces, eu creo que a mellor van por aí os tiros, porque resultame difícil creer que non sepan que os anteriores xogos era o detalle do B. Más que nada porque, aínda que non fixera o mismo estudio, dudo moito que ese detalle se pasase por alto, vamos. Pero ao final estamos falando de que é un xogo novo respecto ao anterior. Son 9 anos de diferencia. O sea, creo que houve remakes polo medio, pero como nova entrega como tal, creo que 9 anos o último que houve. Vale. Nope. Ves como lle dou ao B? Porque ainda tiña memoria muscular. Aí está o detonador. Bueno, o detonador salta sempre que fagas excelente. Pero aí non afectou. Non acabo de enterarme deste. Aquí hai cousas que ainda non entendo moi ben como va. Bueno, non lle dei ao B, pero da igual, quedaballe moi pouca vida. Non lle dei ao B. Eses detalles de que se non lle das ben, líase parda. Nivel 16 de Mario. Vale. E non hai máis nada, en serio. O sea, eu xa explorei aquí todo, collín todos os obxetos. Ai, miren, hai un bicho aquí. Hai un bicho aquí ou será que xa fixo respawn? Xa non sei que pensar. Vou facer un ataque tan. Hai que ir practicando aquí. Ademais creo que hai un logro tamén con este, que creo que ainda non conseguín. Isto recorda o Mario Strikers, este ataque. O da Wii en concreto. Eu vou usar o ataque Tandem tamén. GG. Oh yeah! Oh yeah!
Que debía haber, imagínate, que deran, non sei, moedas por matar a todos os bichos do illote. Sí que fan respawn, confirmado. Confirmado que fan respawn. Que é M5. Vou matar a este. É que a mellor hora non sei se ir adrede para conseguir o logro invicto, xa me olvido. Merda. Ui, pensei que me daba. Nunca pensaste en un grupo de charla. No. Outras cousas mellor si, pero no. Sí que teño estado con algún xogo moi poucas veces. Teño estado con algún amigo xogando a algo, ou estar xogando e tendo a amigos de Discord de fondo, pero creo que eso pasaría 2 ou 3 veces como moito durante a pandemia. Era máis probable, agora non coincidimos tanto. Pero depende do que este xogando, prefiero estar á miña bola, máis que nada porque... Sobre todo se son vídeos que teño pensado subir a YouTube, pero... Bueno, debía ir a por un que non fose a aturdir. Vale, vai ir a por Luigi, creo. Aí non. Levantou a pata primeiro. Vale. E o problema de facer o que comentas é que me distraería moito do xogo. Na miña opinión. O sea, dependendo do xogo, me afectaría incluso que xogaría mal ou que simplemente... Xa a veces me distraio, que xa onte me dou a sensación de que a veces estaba falando demasiado e non xogaba. Sí, entendo xo que dis. Ao final tamén é un detalle que me mola de streamear, non? Ao final que sale un tema e que alguén... que haxe interacción, non? Digamos. Neste xogo tamén axuda, porque como é por turnos, este tempo, por exemplo, este momento, podo falar sin poñer o xogo en pausa como tal. Pero imagínate que estuvera, pues, non sei, nun shooter que tes que estar atento 100%. A mí, por exemplo, pasaríame, va. Non podría estar tendo charla ni de coña, vamos. Obviamente non... É como no WoW. Por exemplo, no WoW, se ti estás leveando, podes estar dando... Podes falar sin problemas. Pero se estás facendo VGs ou se estás facendo arenas, obviamente non. Non podes. Está, limpieza. Ahora, dos datos curiosos a veces é polo típico de... Eso, que neste caso é unha saga que coñezo e hai detalles que sei. A verdade é que iso representame moito. Eu de feito nos shooters son xogos que me suelen cabrear. Depende que shooter e depende tamén se é un xogo que me estou iniciando, a mellor no, pero si
Si xa teño certa práctica, tomo demasiado en serio. Está a punto de quentarme. Utilizas o detonador ferro. Si utilizas el detonador en combinación con el lanzador ferro, caerán bolas de ferro sobre todos los enemigos a los que alcanza onda explosiva. O sea, entre los propios enchufes estos hai moitas sinergias destas, sinerxías ou como se diga. O sea, estou flipando, que pensei que era o caso anterior era algo, non digo inusual, pero que caso único, pero vexo que no, que hai varios casos. Eso mola. Porque danlle valor aos merdas esos, de ter combinación de varios. Eu agora os shooters teño algo aborrecidos, pero había unha época que cando xogaba, a mí o que me fastidiaba era o tema da limitación da conexión. Eu xogaba con ASL, moita latencia e tal, e era un putadón enorme. Bueno, ahora quedanme dous, entonces vou polo logro. A dos enchufes, dis. Sí que en certo modo é como que che axuda moito nos combates. Wow. E ademais de que os ataques individuales son máis potentes que no anterior, porque non colaboraban Mario e Luigi cos ataques individuales, e aquí sí. Buah, que este combo é brutal, Merda! Como me engañou aí, Bueno, este está... Clavija recargada. Vale. Vale, en teoría quédame un. Vou curar un champiñón por si acaso. Bueno, os Mario e Luigi en todos os xogos de Nintendo en xeral suelen considerarse como para nenos porque están como infantilizados, pero a saga Mario e Luigi non a consideraría para nenos como tal. Podo cho comprar para eso, xente para adolescentes ou así, pero para nenos non, porque este xogo é algo complexo, diría eu. Obviamente que habrá casos de nenos que xogan perfectamente. Ao final, o que sí que pasa en Nintendo, que eu xa notei na Switch en xeral, sobre todo nos remakes, suelen estar máis casualizados ou suelen estar, digamos, como se suele dicir, máis accesibles para todo o mundo. Pero hai xogos que son de nicho e ao final eso é moi difícil de implementar a veces. Quero dicir, é moi difícil implementalo sin que o xogo se faga de fácil en comparación aos anteriores. Pero eu creo que neste Mario e Luigi tamén hai que ter en conta que é máis largo, entonces a mellor ten unha curva de dificultad máis definida. A mellor é moi fácil agora ao principio, pero eu xa estou notando agora que... O sea, había
onte xa certos enemigos que xa me costaron. E a mellor isto máis adiante vai se notar máis, que vai haber criaturas máis difíciles de contrarrestar, por decirlo así. Ainda que, bueno, a dificultad tamén está en que os desconoces por completo. Cando son enemigos novos é normal que non sepas como combatilos, que non sabes o que van facer. Vale, esto lo puedo usar con él. No, salto, no. Merda, muy lento estuve ahí. Logro completado, combate invicto, aí está. Xudía corazón, xudía tándem e super caramelo. Sí, posiblemente veñan. Que non che extrañe, veñan algúns máis defensivos e outros máis tal. De feito, hai agora que teña dúda que a xudía se convén usala xa ou non. É que eu teño dúdas, porque como dixen outro día, eu son moi propenso a agardar as cousas cando non sei moi ben como utilizalas, pero non sempre é boa idea. A veces son cousas que hai que gastar e xa, pero non sei se estas xudías podrían servir máis adiante para combinar ou algo, é que non teño nin idea. Bueno, agora que teño... Dixe quen se enfrentará a princesa Peach ou Luigi. É verdad, xa me olvidaba desto. O sea, onte, para avanzar na historia, falan de que elixamos quen se vai infiltrar. Vale, aquí isto era para curar, creo. Sí. Vale, pensé que sí iba a haber unha animación de como masajeaba, pero bueno. É que non sei. Elegir a Luigi se implica que Mario teña que ir solo por aí. Habrá ya ingenio sobre a conectárbore. É impresionante. Pero dime, como chegou aquí? Logré que crecera a partir dun pequeno esqueleto. Cando a conectar original resultou dañada, o temblor foi tan forte que salín despedida. Acabei nesta illa e non tiña nin idea de que facer. Pero en ese momento a regadeira de vínculos comezou a brillar lixeiramente. A miña mentora díxome que se algo lle corría a conectarme, habría que implantar un novo. Según as súas palabras, ese é o meu deber como botanista. Cando vin Villa Regadeira, recordei o que me enseñara, e por eso decidí implantar o esquexe en Illa Nao. Dende ese día, fixen todo o posible para que creza sana e forte. Oxalá soupese que foi da miña mentora. Pero non pasa nada. O importante é que a conectar ahora é máis forte cada día, e gracias a varios demais temos máis illas conectadas. Incluso un dos grandes faros volve a bendecirnos coa súa luz. Espero que todo continúe a este ritmo e concorde recupere pronto a normalidade. Estou desexando volver á miña mentora. Gracias polo teu relato. Se necesitas máis axuda, conta con ela. Gracias a ti. Mario. Xa diches quen irá de señora, a princesa Peach ou Luigi? Avísame cando chegaras a alguna conclusión. É que eu non sei a quen mandar, Teño dúdas, Como? Que encontraches unha nota no gran faro.
É a firma de Antonel, pero se é meu pai. Sabía. Se conseguí escribir unhas líneas quer dicir que está ben. Menos mal. Deberías quedarvos a nota, rapaces. Meu pai escribeuna para un héroe. E non se me ocurren maiores héroes que vos, Mario e Luigi. Agradezo que me axuda, que me enseñara, significa moito para mí. Vale. En esta illa estáse moi a gusto, pero está me entrando ganas de volver a casa. Teño pendente unha escultura. Ah, é unha merenda con virtudes. A que enviamos? A princesa Peach ou a Luigi? É unha decisión moi delicada. Sí. Estou pensando en enviar a Peach. Estou listo para infiltrarme, vamos a ver. Ben, este é o plan. A nosa suposta vítima deixarase secuestrar polos Garraptores e irá á base enemiga. Poderemos manternos en contacto gracias a un transmisor que eu mesmo diseñei. E cando recabemos algúns datos, Mario e Felicidade te regañaron para ir ao rescate. Finalmente o señuelo deberá reunirse con Mario. Ahora, quen será o señuelo? Quizás a princesa Peach resulte complicado que pase desapercibido. Por tanto, non tería moita liberdade para explorar e quizás nos proporcione poucos datos. A ventaxa é que Mario contaría ca axuda de Luigi para levar a cabo o rescate. Se é Luigi quen vai de señuelo, podrá escabullirse sen ser reconocido. Calculo que podría proporcionarnos unha maior cantidad de datos. Como contrapunto, Mario deberá ir a rescatalo en solitario. Claro, é que xa entendo. Aquí o rollo é que entendo que isto vai ser como unha etapa do xogo nomais, unha etapa pequena. Quero pensar. E significa que se envía a Luigi, Mario ten que ir totalmente solo. Ben, que opinas, Mario? A decisión está nas túas mans. E claro, se se infiltra Peach pero vai conseguir menos información, non sei hasta que punto eso pode afectar. Pero sei que se envía Luigi, Mario solo pódeseme complicar un pouco a partida nese momento, pero bueno. Creo que tamén pode darme un pouco de chicha ir solo con Mario, non sei. Vou decidir que vai ir Luigi solo. Iso de enviar a Peach, e ademais que me diga que a pode reconocer e que vai dar menos información, pois o ideal é que consiga a maior información posible. Pois que se infiltre Luigi. Ten en conta que estarás só ante o perigo, Mario. Os combates resultaránche máis duros, pero se consideras que pelear se che dá ben, non serei o quen che deteña. Seguro que queres que se Luigi quen se infiltre? Si, veña, va. Ben, estás listo, Luigi. Dalle igual, a Luigi, que suele ser un cobarde, desta vez dalle igual. É que sí que hai moita xente que comentou que parece que neste xogo Luigi non é tan cobarde ou non se lle nota o cobarde que suele ser entregas anteriores. E eso sí que perde un pouco do chiste que suele ser o meme de que Luigi ten medo e que é cobarde. Este parece que ten algo de cobardía, pero nada máis. Polo resto. Entón debe ser a illa Atracia, así os Garraptores podrán encontrarlos. Vale, pois a ver como pinta despois, porque eu teño curiosidade como se vai poñer a cousa. Entonces por eso vexamos. Ainda que estou vendo, merda, estou vendo. Tomei a precaución de pedir aos isleños que evacúen a isla durante un tempo. É que eu estou vendo, que non sei que puxo aquí. Estou vendo. Estou seguro de que era por aquí, vale. Que a princesa Peach, se está programado que lle pase algo,
valle pasar algo, envíela aquí a infiltración esta ou non. É que estou vendo que a mellor se vai pasar algo, que a van raptar mentras nós estamos na outra illa, que a van raptar en Illa Nao. Estou no vendo. A mellor equivoco, pero estou no vendo. Bueno, sola aquí non está. Aquí está con moita máis xente, pero claro. O de enviala a boca do lobo ainda é peor. Bueno, en algún xogo ten demostrado que se vale por sí misma, Pero bueno, nesta saga tamén o ten demostrado. Tomei a precaución de pedir tal, vale. Luigi, gracias. Deixo todo nas nosas mans. Desexo toda a sorte do mundo. Ah, mal, se necesitas crear clavixe non te preocupes. Podes abrir o menú como sempre e eu axudeche remotamente. Remotamente? Ah, claro, porque o Porco Polo vai con Luigi. Hostia, ten habilidade remota. O sea, telepatía. Non me cabe duda de que todo sairá ben. Mientras tanto, non baixemos a garda. É que está vendo que vai... Está. ¡Ah, está! Ahora. ¿Pero qué? ¿Qué ocorre? Cambiaches de idea. É comprensible que queres botarte atrás no último momento. Pero permíteme que describa que detecten os meus datos de observación. Detecto un brillo de valentía na túa mirada. E confío que non se trata de lágrimas. Se valentía en estado puro. Mira, as demais confían en ti. Moita sorte, Luigi. Xa me estaba extrañando que este... supoño que por unha vez o héroe pode ser ele. Sorte. Luigi, ti podes. Chegou o momento de brillar con luz propia. Móstranos do que eres capaz. Esta é a ocasión perfecta para que te convirtas en un auténtico héroe. Adiante, Luigi. Vale. Vai volver. O teu corazón está decidido a facelo, pero o teu corpo non responde como debería. Diz que necesitas algo que te axude a non moverte do sitio. Bueno. Moitísima sorte. Como? Ah, bueno, claro. Fixados. Ah, claro, é para que sea raptado. Un garratoro ao acecho. Busca de outro ítem que se gustar. Esperemos a que consume a súa... Xa máis pensei que diría algo así. Vale. Espero que ao final todo salga ben. Seguro que sí, xa veredes. Estou convencido de que Luigi e o Porco Polo conseguirán o que se propoñen. No, de feito hai al menos un par de xogos nos que ela é a prota. E incluso hai nun que creo que salva a Mario. Ainda que, bueno, non foi un xogo que creo que deixase moi ben a Peach. Pero bueno. Ao final o tema de damisela en apuro suele ser unha tónica habitual, eso é verdad. Pero dito, nesta entrega xa a veces nesta saga, a veces xa lle teñen dado tamén o seu momento de protagonismo. Lograrémolo se non perdemos a esperanza. Vale, vainos a abrir aí. Establecidos un nexo entre correntes. El transistor funciona a perfección. Ahora solo nos queda alcanzar esta corriente. Rápido, volvamos a Illa Nao e poñamos rumbo hacia la... Vale. Ao final o problema é que Nintendo certas cousas sempre se limita a facelo o mismo ou a facelo da mesma forma. Aínda que é moi original nalgunhas cousas, noutras é moi cerrada. Anda, estableceuse un nexo entre correntes.
Un rayo apuntaba en esta dirección. É dicir, na mesma na que se levaron a Luigi. Parece que o transmisor funciona, xusto a tempo. Hostia. Vale, funciona este cacharro ou que? Luigi e eu estamos ben. E onde se supón que están mirando? What the fuck? Esta illa parece unha cidade enorme. Estamos... gran edificio que hai no centro. Bueno, claro, a veces corta. Sí, de feito hai algún xogo que fan referencia a eso, a que Mario conoce o castillo ben. Creo que na primeira entrega do Mario and Luigi. Pero bueno, modifícano tamén. Ui, teño que cortar. Unha cidade, ten que tratarse de Pecunia. Supoño que deberían decir Illa Pecunia. Todo parece marchar ben por ahora, pero preocúpame que a vigilancia sea moi ferra. Todos os meus planos apuntan que os caractores siguen as órdenes de alguén. Exacto, eles soiños xamais se lles ocorría levar as súas presas ese oficio enorme. Espero que non lle pase nada mal a Luigi e Borcopol. Por casualidade, sabedes onde está a Illa Pecunia? Oh, pues claro, a luz da árbol apuntou nesa dirección. É dicir, seguramente Pecunia este por esa zona. Parece unha conclusión lógica, ben. Fagamos que Illa Nao se dirige hacia ali. Debemos darnos prisa, quizá Luigi empeza a inquietarse. Mario, este é para ti. Esos nuestros caracteres son enemigos voadores. Por eso darlle patadas a un comparación non sirve de nada contra eles. Pero non hai nada que temer. Cada técnica nova facilita un pouco máis a vida. Ahora podes realizar o ataque tándem Dinamo de Raios. É unha das miñas invencións. Usando con cabeza podrás librarte de enemigos dun só golpe. Non é necesario que me des as gracias. Usar o cerebro é a miña principal virtude. E tome isto tamén. Pois agora poderás realizar o ataque tándem o voleibol. Hostia, un ovo de Yoshi. Ese xeito en forma de ovo é algo que encontrei na playa da isla Atraxia. Ah, con que resulta familiar, que curioso. Ah, pero que despiste. Non podrá servirche destos ataques en solitario, Mario. Reúnete con Luigi en canto puedas, vale, así podrás experimentar as miñas creacións. Fagamos que a Illa Nao navegue máis rápido para dar con Pecunia canto antes. Vale, vamos a ver. Ahora o problema aquí é que me dan misións secundarias, pero ahora non é bo momento para facelas. Un chico que está en Atraxia tuvo un flechazo con unha xoven de rosa. Intenta dar con ela para que poidan falar. Un todo perdeuse nun laberinto. Se a mellor adentrarse nel para axudarlle a sair. É posible que a nai de René se preocupe pola súa filla. Visita a Illa dos Remolóns e fale con ela para que quede máis tranquila. Vale. Podemos guardar a parte se se torce as cousas. Vou guardar de feito a parte aquí. Non sei se... Porque claro, aquí despois podría recargar e ir con Peach para ver cal é a diferencia. Pero xa o fago eu solo, digamos. Vou guardar a parte, va. Vale, aquí non tuveron o detalle de poñer a Luigi con unha sombra, porque acórdome que noutras entregas, cando Luigi non acompañaba a Mario, salía oscuro, salía como unha silueta negra en vez de salir Luigi. Tamén teño a dúda de si fose Peach, se sería Aurelia quen acompañase a Peach
Ou sería Porco Polo igual. Supoño que iría a Aurelia. Aquí, un momentiño. Son eu de novo, o do servicio de asesoría. Desde que se conectaron as illas, dedícome a visitar para investigar as clavixas. E ao facer descubrir que certas combinacións otorgan efectos especiais. Si fai falta que te explique con todo luxo de detalles, falemos no meu sitio de costumbre. Aquí estaré cando faga falta. Vale. Vale, estás en nivel 16. Eres moi forte. Vale. Gracias por vir. Ben, faremos das clavixas. Recapitulando, descubrín que certas combinacións produen efectos especiais, así que reunín a unhas millas para poder probar combinacións, loitando contra elas. Isto non vexo a Luigi por ninguna parte. Vas a verme cando te reúnas con él. Vale. Deixa ver como vas equipado. Para empezar, veamos o tema do marchivo. És moi forte, encanta a roupa, estou algo preocupado, non o negarei. Recomendo o pantalón fiable. Pasemos as botas, és moi forte. Aquí en Illa Nau é posible que íbamos a andar no momento. Vale. As xodías non fan nos crecer como vosas, comerse como todo. Nunca hai motivo para pospoñer unha boa xudía, ni unha mala. Que digo, unha mala xudía, eso non existe. Se sempre é un punto foda como se va a nivel. O sea, aquí está nos dicindo este NPC que o de usar as xudías cando as teñamos é unha boa idea. Pero bueno. Pois estou por facerlle caso. De feito, podo lle dar os 3 puntos de vida a Mario, porque agora boa falta me van facer. E aparte que ten menos vida que a Luigi. Os Tanden creo que ten menos Luigi, o sea que voullos reservar para el. E a velocidade quizás tamén. Ainda que hai veces que o ideal é mellorar os puntos fortes de alguén, non sei. Vou usar a velocidade agora en Mario. Porque creo que ahora que vou solo, prefiero que sea el o máis rápido posible. Vale. Feito esto, vamos a agarrar aquí. Temos que esperar. Teño que ir ao cañón. Por aquí. Hostia, que mal salté, ¿no? Vale. Llevámoslo turbo. Y a ver cómo se pone esto. Non sei se habrá unha isla a deriva. Podo identificala e despois ir noutro momento. Illote Chiqui. Vou noutro momento, porque agora ao estar só non vou ir. Podo ir cando volva a ter a Luigi. Merda, ahora creo que non o teño alcance. Vale, Terra Vista, Illa Pecunia. Vale, é esta que temos que ir. Vale.
Ese home quedou pillado. E a pecunia. Mario, hola, óiseme. Escoita, contache o que averiguamos. Verás, o edificio enorme desde onde estás. Estamos todos no interior. Hai outros aquí secuestrados. Os raptores volan por aquí. Desde que darte presa, ven. Vale. Desde que a terra se quebrou, formáronse as illas. A miña familia non pudo regresar. O sea, desde que a terra se quebrou e se formaron as illas, a miña familia non pudo regresar. Preocúpame moito, estarán ben. Presaría se salgo, están sin vivir. Non sei se habrá algún bloque invisible por aquí. Non logro contactar ca maioría dos empleados das torres dúplex. Serán certos os rumores? Estarán secuestrados? Nah, é imposible. Estarán de pausa no almorzo ou botándose unha cabezadiña na sala de reunión. Bueno, sí, pero eternamente non. Esta é a Illa Pecunia, epicentro económico de Concordia. E sí, estamos forrados. Ainda así vivimos obsesionados co traballo. Témome que eu tampouco son a excepción. Por exemplo, ahora mesmo teño que preparar unha reunión. Xint. Pois non se che ve moi ocupado, Hostia, viñeron estes. Queremos axudar a buscar a Luigi. Xa sabedes, rapazes, a conquistar este sitio hasta dar con él, vale? Jo, quería... O líder era eu. Vale. A ver, son de falar con todo o mundo, pero... Hai moito NPC aquí, A metade de Pecunia non é moi grande, pero ainda así temos conectarillas. Cando o continente se fragmentou, os presos cerráronse de repente. Antes alegrame tanto o día de miralas. Queremos botar unha man. Vale. Vamos a ver. Los encargados de averiguar qué está pasando. Vale. Ahora tenía que coger a SEO, claro. Puedes crear nuevas clavijas. Listo. Vale. A ver, imos ver as novas. Asestar un golpe excelente con un ataque tándem restaura un 50% dos puntos consumidos. Vale. Convierte todos los saltos martillas e ataques tándem en golpes excelentes. ¡Hostia! Vale que solo ten 5 cargas, pero está un pouco chetado, ¿no? O sea, esto entiendo que se falla automáticamente. Dixen excelentes, que dices excelente. Dixen excelentes. Faime clip de eso, ¿no? Quero probas, ainda que podo verlo despois, pero... A ver, eu podo me equivocar, pero non sei. Vale. Igual foi fallo do micro. Ao usar un obxecto pode mellorar distintas características. Vale. Recicladora de obxectos. Ao usar un obxecto este volve ao teu inventario. Fai que os enemigos solten moedas cada vez que lles infrinxes daño. A máis daño, máis moedas.
Vale que estes valen máis puntos, se vos fixades, pero están máis rotos cos anteriores, sobre todo o de excelente automático. Pero bueno, este tamén me parece... Hostia, solo ten 3 cargas. Vale. Pero bueno, este está moi guai, que che devolva a mitad dos puntos gastados. Sobre todo porque máis adiante seguramente haxa ataques tandem que gasten bastante. Pode estar moi ben. Vale, estáme señalando que para alá. Nunca estuve en Picunia antes. Aquí todo é enorme. Farei todo o que podamos. Vale, vamos a meternos aquí. Bueno, xa me vai solo ahora. Parece que deches coa entrada. Luigi está cada vez peor. Luigi e eu investigando o edificio. Avisaremos en caso de que averiguemos algo. Prove Luigi. Explora todo o edificio. Mima. Pois non parece que aquí pase nada fora do común. Non sei se Luigi estará aquí. Nope. Non se recibe a señal? Ao mellor algo o bloquea. Por que sigue cerrado isto? Eu sigo esperando. Sinto, pero todavía non se pode pasar. Pero que pasa aí arriba? Hai algún problema cas plantas superiores? Sinto, non podo facer comentarios ao respecto. Ah, sí, moi ben. En ese caso buscarei unha solución pola miña conta. Eso que significa? Que che vai a liar. Aquí hai gato encerrado. Veña, debemos buscar pistas. Remolóns ao lío. Vale. Pregúntome que habrá aquí, aí ao fondo. Vale. O meu fillo só se olvidar o almozo na casa, así que a menudo veño a traer. Creo que lle dá vergonza ver son súa nai, así como lo demostro que me preocupa. Este é o fillo, supoño, non? Ole, adiós, sinto, pero teño moitísima presa. Agua. Vale, vamos a avanzar por aquí. Eu teño unha dúda con este xogo. Si os saltos automáticos... Os gardados automáticos son como checkpoints ou si cando ti recargas sempre no último gardado automático ou che dá a opción de guardar tamén no último gardado manual. Comento porque estuve xogando a un xogo no que dache a opción das dúas cousas. Dache a opción de cargar o último cargado automático ou guardado manual. E aparte de que tamén o vimos no Black Mesa, pero bueno, ese é un xogo máis... Pero neste non sei como será, pero dá má sensación de que é o último guardado, sea como sea. Si nos encontramos aquí é porque nos interesa ir arriba, non? Pois estamos apañados, como non fagamos algo con esa porta. Estes números numéricos son a clave para abrir a porta. Hai que introducir o número correcto de cada bloque. Ao final, hai que golpear o último bloque para confirmar. Non sei que números son, pero de aquí non me largo hasta que o averiguo. Vale, o sea que teño que adivinar un código. Bueno, imaginades vos... Non sei se mantén o... Sí, imaginadevos que fose co 000, non creo. O sea, esto sería... Estaba claro que non. Nada, vamos a buscar info, que é a gracia do xogo. Sinto, pero solo personal autorizado pode acceder ás plantas superiores. Pregunté a decepción, pero non viron a nadie sospeitoso.
Guardar aquí. Que dilema, non hai mesas vacías e sentarme xunto a alguén dame vergonza. Hostia, representa. Isto non me gusta ni un pelo, algo me dá mala espiña. Vin algúns rapaces polo de Cibro. Virían dunha visita escolar. Será mellor que les cause boa presión, que admira a nosa empresa. O xefe chega tarde, habralle pasado algo. Non se pode acceder ás plantas superiores, así que non hai forma de ir a averiguar. Levamos esperando a tira de tempo e o xefe non baixa. Se que estuaría no el tamén, espero que non. O tipo que teño diante non cala nin debaixo da auga, así non me van a atender xamais. Tedes que axudarme, teño un problema aínda que non haxe solución. Verades, invitei a unha rapaza a cenar e cando chegamos ao poste dixome o seguinte: oíchesme roncar. Resulta que se me quedou dormida en algún punto entre o segundo plato e o postre. E o peor de todo é que nin me din conta. Non só aprendeu que son un muermo, tamén que se me dá fatal escoitar. Como que pretende que a mira a cara agora, que encima traballa nesta planta? Total, que por eso mesmo necesito que me axudes, non? É moi fácil. Quero que me secuestren, quero que te dejes xestionar, suplico. Fuck. What the fuck? Que turbio, tío. What the fuck? Últimamente pasámonos o descanso xogando a xogos cooperativos. É moi divertido, ademais fomenta o espírito do equipo. A quen lle gusta botar un rato cun videoxogo para desestresarse. Eso é precisamente o que fago eu cando teño un día duro de traballo. Non podo falar con este NPC. Non podo pasar por aquí. Este é o típico NPC que non ten... Ai, si, para. Ou non. Igual é o típico NPC que non ten nada programado. Ah, bueno, aquí sí que fala, vale. A miña compañera de traballos, esa de aí, non se anima a sentarse, é un pouco tímida. Non sei se debería dicirlle algo, ainda que sea de solo de pensar entre a ansiedade. Esta é unha tontería, pero esta é unha realidade enorme. Que moitas veces dúas persoas non falan porque son tímidas entre sí, pero a outra non o sabe. E ao final, pois, pasa isto. Que nunca fala, nunca se conoce, porque... Por eso. Unha chorrada, pero ao final... Pero bueno, os problemas este tipo son complicados. Encántame tomarme unha taciña de té a primeira hora da mañá. E despois de comer, coa merenda, co cé, antes de dormir. Vale, aquí creo que vin un bloque invisible. Aquí. Champiñón. Por certo, o ultra champiñón que cura ao final 100, no, 130. Vale, super champi 60, este 130, hostia. Aquí unha compañera quería desafogarse 5 minutos sobre un asuntillo, pero leva unha hora despotricando sin parar. Estoume pasando da pausa, aínda que tamén me divirte escoitar a outra xente soltar bilis, a verdade. Se me chegou a pasar a min, bueno, pues a min sí, particularmente. Pero supoño que non son o único. Fai pouco tuve unha cita das que me tuve que largar de malas maneiras. Todo iba ben hasta que empezou a alardear de que era o propietario das Torres Dúplex. Non sei se mentía ou dicía a verdade, pero esa falta de humildade non me molou nada. Ai que sí, estou de acordo, pero non o son. Xa por iso digo que son temas complicados. Para os que nos pasa, pois eu entendo as persoas que lle pasa. Por iso dixen antes que a tipa me sentía identificado. De viaxe de negocios, e para que empresa se pode preguntar. A todo isto, un aviso, hai que ter cuidado a pasar pola sala de comunicacións. Ese que obviamente é moi caro, entendido? Vale, aquí hai unhas escaleiras.
estaba falando con todos, pois me daba unha pista do supuesto pin. Hostia. Curioso. Desde aquí arriba ves un montón de xente, ten pinta de estar forrados. Vale, este é o Morris. Vale. E que falando do tema da timidez, eu sei que unha das leccións que se suele dar é que é mellor levar un no, porque como se suele dicir, o no xa o tes, ou rechazo ou que sea, non? O mal rollo que poidas chegar a ter vai ser mellor que te arrepintas de non haber dado o paso. Pero bueno, eu non estou de acordo 100% con eso. É dicir, sí que é verdad que normalmente é así, pero as persoas que o pasamos mal en certas situacións, podoche asegurar que, e xa non che digo actualmente, eu falo dunha época na que eu certas cousas estaba rayado tías, e non exagero, o sea, por cousas tontas, tan tontas como simplemente que alguén random que non che debe importar nada porque non conoces, que a mellor che mire mal ou así, afectábame. Esas cousas unha persona non as controla moitas veces. Entonces eu, por exemplo, teño estado en situacións nas que eu prefiero evitar antes que enfrentarme a unha secuela moito peor. Pero bueno, sí que entendo o punto de que hai veces que hai situacións que hai que enfrentarse a punto, porque senón nunca as vas a superar. Un momentiño, sinto, pero o acceso a esta zona está prohibido. No, na outra dirección, por favor. Joder. Pois ahora, joderon. Por eso che dicía antes, pero bueno, eu que sei. Eu sou unha persona que máis ou menos estes están agora todos arriba. Bueno, eu falo en todos os ámbitos, No meu caso, eu tiña unha época que en xeral tiña problemas para enfrentarme a situacións normales, incluso. O sea, hai xente que lle pasa, o sea, a min agora non tanto, pero, bueno, non tanto. Comparado con fai 15 anos ou máis, pois non hai diferencia, non? Pero obviamente sí, respecto á maioría das persoas ou a unha gran parte das persoas, sí que me suele costar máis conocer xente nova ou así. Non me escondo, non? Pero como a todos, sabes? Ao final non todos somos iguales. Pero me refiero que hai situacións que hai xente que lle costa enfrentarse. A min, pois, pásame eso tamén. Pero bueno, hai outras situacións que non é só costar, é que simplemente hai situacións que non me gustan. Que iso é outro tema, O sea, ao final estamos desviando, pero había algunha cousa interesante por aí. Ala, que un señor está impedindo o paso. Podemos, e logo nos encargámonos. Aí vai, van a liar. Xa, bueno, no meu caso non era polo físico ni moito menos. O problema é cando é, sobre todo, solo mental. Porque o problema é, obviamente, que axuda que se ti tes un mellor físico ou que sea, podeche dar máis como se di, máis estima, máis autoestima, e iso axuda, non? Pero que o problema é que cando eso dá igual, estás, digamos, desanimado, non te animas. É co típico de
que che suelen decir, va, estás triste, non estés triste. Oh, gracias. Acabasme de dar a solución a todos os meus problemas. E claro, os problemas mentales son complexos. Donde estamos? Quero ir coa miña nai. Oh no, perdichedes vos, nenos. Señor, que lugar é este? Quero irme a casa. Nenos, por favor, non choredes. Acompáñaos esta salida, vale? Xa, non sei, eu entendo, che. Señor, por que te dedicas a isto? Por que me gusta? Oye, ¿ocurre algo? Nada, picaba una espalda. Ay, qué picor. Ah, no, detrás de ti. Un momento, señor, ¿dónde está mi nai? Perdona, ¿cómo es tu nai? Esta situación mola mucho. É unha chorrada como un templo, pero bueno. ¿Quién va ahí? Hostia, estos enchufes. Esto no me da boa espina. De aquí no pasa nadie. Vale, aquí hay pelea. Menos mal que se conseguí o de invicto, porque aquí va a pasar las putas. Vale. Va, o de doble salto sí que non é novedad, que eu pensei que sí, pero... Hostia, que cabrón. Cabrón, Ataca cando ilumina o Jack. Hostia puta. Comíme todos los ataques, Ahora tengo que atacar con martillo. Vale. Ahora gana experiencia solo Mario, pero como Luigi ten un objeto que le da máis experiencia, vai se contrarrestar un pouco. O problema que podríase decir, bueno, no meu caso no, pero sí que pode haber xente que polo estado mental non este gordo ou non teña, digamos, pese normal ou así, e sí que pode acabar engordando ou chegando a estar obeso precisamente polos problemas de inseguridade e tal, porque sobre todo a xente que ten ansiedade, que isto tamén lle pasa un pouco a todo o mundo, que a veces comemos máis do normal ou acabamos picando aí neses momentos así de tal, que temos como máis fame e acabamos caendo na tentación de comer tamén cousas que non debemos comer con demasiada frecuencia. E obviamente eso tamén nos mina a autoestima, e se ademais acabamos engordando, peor. O sea, é moi típico eso. É moi típico. De feito, eu teño o vicio, aínda que, bueno, meu non é que o faga por ansiedade, pero si que hai veces que a min eu teño o vicio de comer moitas pipas. Por exemplo, sempre comí moitas pipas. Encantan máis pipas que eu suelo comprar, encantan. E si que teño tido épocas que comía demasiadas, o sea, pero tamén caía na tentación de comer outras cousas, que é o peor. Lexos de axudar, pois paso ao revés. Boas, soldado ao fala. Mira que olvidar outra vez o código da porta. Hai que ser cabeza de lata. Aquí vai unha pista. Segundo pola esquerda 3, dereita de todo 7. Vale, o sea, X3, X7, digamos. Segunda pola esquerda, isto podemos facer unha foto por si acaso. A ver se xuntando esas cabezas de latas sumas media neurona e recordas o resto. O
O sea, a segunda cifra é un 3 e a última un 7. Pero as outras que inventoas. Eu empecé con ayunos, por nada. Xa, ese é o problema. O problema é que, a ver, a ansiedade hai veces que se enfrenta de varias formas, pero eu sobre todo o que se suele dicir, ou ao menos teño escoitado moito nos últimos anos, a mellor forma de evitar comer certas merdas é non compralas. Resulta unha obviedade, pero se o pensas, moitas veces a xente hai cousas que as compra sempre e ao final o problema é que estés na casa, vas ter a man e vas a caer na tentación e acabalas comendo. Ese é o problema, basicamente. E se non o compras, ou compras outro tipo de cousas como a froita ou así, pois xa evitas eses problemas. Ai, porque xa non virías unha folla de papel en algún lugar do edificio. Levo como un xerorífico en plan para avigar unha clave secreta. Nada, que nadie sabe onde puxen o dichoso papel. Culpa miña por haber se me olvidou sobre a mesa de tiro. Hostia, non me fixei. Habría unha nota aquí. Xa, non. Vamos a ver. Ah, pois. Ah, no. Esto creo que se activou ahora. Parece que aquí hai algo. Hostia, esta nota. Caixa forte máis. Que carallo da dereita? Parece como un vaso con dúas cousas dentro, ou é unha especie de dispositivo? E parece que é a pista para a terceira cifra. Vale. Parece que aquí hai algo. Claro, este é un lapiceiro. É unha caixa forte, parecía. Non. Ah, vale. Pode ser unha pista po número. Isto a mellor, o lapiceiro indica un 2. Vamos a ver. Non sei se aquí pode haber algo. Cajados, que carallo dis? É que eu sei que o código se podrá probar por ensayo e error, pero a gracia será averigualo, de todas formas. Que? Que a miña folla estaba na sala de iluminación de aí arriba? Gracias por vir a dicirmo. Vou correndo a por ela antes de que se entere alguén. E agora que pasa se vou aí? Estará protexendo ese outra vez. Teño a sensación de haber visto antes os obxectos que salen nesta folla. Non teño claro se resolvín a pista ou non, pero queres que che conte as miñas conxeturas? Polo que sei, a pista para código sempre inclúe algo que está no edificio. Creo que
esta en concreto reflexa obxectos que se poden encontrar nesta mesma sala. En canto diviso de arriba á dereita son os bloques onde se mete o código. Vale, iso xa sabía eu. Vale, isto supoño que é para dar pistas en caso de estés perdido. O que me falta é o número do primeiro bloque, porque non teño ninguna pista para o primeiro bloque. Entonces poida que sea o 0 e punto, o sea, mantelo 0. O que pasa é que non entendo da caixa forte, o sea, entendo, a ver, este eran o 3 e o 7. Pero antes na habitación, na parede, unha chea de caixas. Ah, pois non caíra neso. Pois aí non sei cantas había. Igual é un 7 tamén. Había 6. A verdade é que nos contei, Espera, será porque hai... No, pero nada. É que había tamén 2 lapiceiros. Igual, claro, igual é a suma dos caixóns máis os lapiceiros. Pero daquela sería 7, como acabo de poñer. Claro, pero falta o último código. Para que... Aparte se ahora hai que introducir un... Vale. O problema é o primeiro número, que seguramente non sexa o 0. Bueno, entendo que estou metendo ben os primeiros dous. Este era o 3 e o 7. Sí, está ben. O problema é o primeiro, que seguimos sin saber. Esta cama resultame curiosa que a poñan aí, porque non lle vexo sentido que a poñan por casualidade, o sea, que a poñan aí porque sí, sabes? Vale, sí que hai 6 e lapiceiros hai 2. Ah, segunda deducción, podemos decir. No sirve que aparece un mar, resulta sospeitoso. Entende que non quere dicir que sumemos 2 números e así sabremos parte do código. Pero que se suma? Quizás sea algunha cousa das mesas e algunha outra da estantería. Vale. Sí, está claro que tiene sentido que haber visto antes os retos que salen nesta folla. Que a descifrei, terceira deducción. Sabemos que esta película retos se poden encontrar, pues son lapiceiros, mesas, porterías. 8 en total, 2 6 portas. Vale. Antes puxen 7, son gilipollas. Con 8 non provei. Con 8 non provei, é verdad. Mancada, Mancada a miña. Pero o primeiro número será un 0. No. O que pasa é que podes ir probando un a un. Un pouco rutinario, pero... Supoño que isto non é... Vale. Era o 5, non? Vale. Acertache descubrido. Foche vos, verdade?
Moi bonito, menuda bronca me vai caer. Que vai ser da miña familia, hai que ser moi responsable para facer algo así. Veña, tranquiliza un pouco, anda. Secuestraches a alguén e vimos ao seu... Secuestraron a alguén e vimos ao seu rescate. Non queremos darche problemas. Tanto vos importa a persona que vides rescatar. Señor. Sí, estamos moi preocupados. Ai. Esos rapaces cos pequenos que son. Ah, pues que non che extrañe que sea algún guiño, Que non che extrañe. Incluso a mí tamén me recordaba as chicas superpoderosas estas. Ainda que claro, son 3, non 4, pero como está aí os colores de burbuja, pétalo e cactus, pues ainda co cuarto non sei de onde salía, pero neste caso sí. Incluso está é que claro, non sei se o azul recordaría máis a Doraemon en sí, diría. Non sei se exactamente, pero está claro que mellor están inspirados en algún grupo. E así fan todo, ainda así fan todo o posible por axudar. Non podo, isto super. Vale. Este é o que ocorreu. Un día 3 fulanos moi escuros plantáronse aquí e secuestraron a miña familia coa axuda de uns paxaros horrendos. Logo ameazaron con facer dano á miña familia se non seguía as súas ordes a raxatabla. 3 fulanos sospeitosos, creo que sei quenes poden ser. Sábeme mal pedir un favor así, pero... Por favor, rescatad tamén a miña familia. De veras, canto vos lo agradezo. Estes fulanos marcháronse correndo ao coro exterior da segunda planta. Ben, non serei eu quen se interpoña no camiño de nadie. Adiante. Por favor, a miña familia necesita axuda. Vale. Segundo piso. Ui. Pensei ao principio que era un NPC, pero despois cando... The fuck? Vale, vexo que son facilóns. E xa está. Ah, non. Buah, este é o que me viña ben agora, chaval, e non o teño. Anda por riba. Vale. Uy, que me matan. ¡No! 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 ¡Mancada! ¡Mancada! Ah, e reintentas dentro do propio combate. Pero isto é demasiado facilón así. Ponche no mismo etapa. Ou é desde... Ai, non, é desde o inicio. É desde o inicio. Hostia, pero... Mancada total, Vale que non sei o que fan, pero é que fallei 3 veces, tío. Sí que é máis difícil estar solo, claro. Ahora póñeme salto en vez de... Vale.
Tía, co salto píllame desprevenido, Xuro vos que o salto me pilla desprevenido. Desprevenido. Vale, espera un momento aquí. Joder, xusto que quero está aínda. Vou usar este. O de antes foi unha mancada como un templo, Pero bueno, van pasar máis así ao final, Todos os que estamos aquí sabédelo. Joder. Non podo fallar así, tío. Champiñón automático. Estou mancando moitísimo, Isto que son? Parecen HDMIs. Bueno, non exactamente, pero... ao estar solo marcha, que cabrón. No, pero xa vedes que a mínima que... A mínima que alías, sabes que che matan en 0, É verdad que ao estar con Mario solo tamén se nota, E contou como pisada ou non? No. What the fuck? Xa sei que podía pasar deles, pero... Teño que coller habilidade. Joder, os que saltan é que nunca os... É que en serio, tío. Non quero despertar. Estou ben. Dormindo. Tío! Sempre me dan os que saltan, tío, é imposible. Vale. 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 Este sigue recargando el detonador, que me viña moi ben agora, tío. Ahora marchará este, ¿no? Tamén este é o típico que, a ver, a miña manquedá nunca a puxen en dúda, quero dicir, reconozo que cometo cagadas e a vista está, non? Pero isto sempre me recorda a que moitas veces os que máis falan no chat tamén habría que velos. Non o digo por ti, Sullivan, pero xa teño visto situacións nas que... Hostia, aquí hai un código. Nas que hai xente que me ten criticado ou me ten dito, ai que manco, non sei que. Pois esas personas a mellor había que velo a xogar, porque despois a mellor
descubrirías que tamén, cando xogan por primeira vez a algo, tampouco tamén se equivocan e tampouco xogan ben, pero bueno. 3, 7, 1, 9. Bueno, podo facer aquí unha foto, por si acaso, porque a miña memoria a veces é especial. Pero bueno, 3, 7, 1, 9. Bueno, todos, ao final. Estas camaritas a mí. Oh shit. Faime falta Luigi aquí. No. Que fai? Vai caer. Que fai? A ver, se fora o Mario da Nintendo 64, se fora o Mario da Nintendo 64 sei que sería capaz, pero... Hostia. Escoita, prestad atención, soldados. Debedes ter cuidado con ese bigotudo de verde. Ainda que pareza ter poucas luces, ignoramos do que é capaz realmente. Señor, sí, señor. Dudo que entendades nenhuma palabra do que digo, pero terei que fiarme. Entonces, non levamos ao verderales a Isla Gran Faro, non? Dudo que acceda a traballar para nós sin ofrecer resistencia. E tamén podemos deixalo aquí sen máis. Ademais, podría sernos útil para apretar as tuercas ao bigotudo de vermello. Excelente idea, xa temos un plan. Pero basta de conspirar por agora, merecemos un descanso. Cando regresemos toda esta panda virase con nós a Isla Gran Faro. Vale. Que xeta teñen. Trátannos como se fóramos mindundis. Veña, aproveitaremos para ir a picar algo antes de que volvan. Os guardias viraronse. Sairemos de aquí en busca de Mario. Vale, agora manexamos a Luigi logo. O que me entra ahora a duda é se houvese elixido a Peach. Se houvese elixido a Peach, agora manexaríamos a Peach seguramente. Necesito como sería o levado. E se todo isto é obra dunha empresa rival que quere sacarnos da dianteira. Non podo quedarme aquí plantada cada minuto que pasa, perdemos diñeiro. Hoxe a produtividade retrasou, a produtividade foise ao traste, pero non podemos facer moito máis desde aquí. Ves que agora o detalle de que para falar tes que dar llove en vez de o A, para empezar a falar. Por eso que sí que está a mellor nos combates mal pensado. Estou intentando falar con todos, que me gusta poder falar con todos. Ter sin paciencia. Espera. Non me podo creer que me secuestraron en plena pausa. Solo espero que me paguen todas estas horas. Calma, que non cundo o pánico. Chitón, que este non van nos pillar. Eu non a que este sea o meu fin. Acábame de ascender. As caixas non se arrastran, por certo. O que se fai é rompelas. Así. O que pasa que se a rompo de todo... Oh, mira, unha abertura. Oh, yeah. Oh! Hostia, eso sí que non me esperaba.
Leva todo ao mesmo sitio. What the fuck? Que collóns? De sentido ten este? Ah, vale. Oh shit, son parvo. Isto non rompe, no? Ah, mira. Ti, o de verde, con bigote. Pásalo ben, destrozando caixas co teu martillo. Pois espero que o pagues o que costaba. What the fuck is that? Bueno, en serio, é a tua maior preocupación agora mismo. Sácame de aquí, suplico-te. Levo séculos atrapado neste lugar. Non me pagan as horas extras. E logo son eu que se preocupa por bobadas. Cabaleiro, si, tío, o do poblado bigote. Podes abrir esta porta si usas o panel de seguridade que tes aí. Estuven aquí. Estuvetes aquí cerrado con nós todo o tempo, xefe. Pois claro, non vos deres conta. En fin, non son moi importante. Fíxate en eso de aí. Ala, vai. Para activar o mecanismo fan falta 2 personas. Terás que encontrar a alguén que te axude. E pidoche disculpas polos modales das miñas empleadas. Non teñen madeira de traballador asaliado, pero por algún motivo confío en ti. Sácanos de aquí, queres? Ah, mellor as cámaras poden servir para controlar a un ou a outro. Supoño que o código este a mellor é o que vin antes, non? E aquí non podo... Que pasa? Luigi non pode ver a pantalla das cámaras, en serio? Isto pareceme patético, Que era 3... É que, bueno, aquí son 3 en línea. Non teñen posición... Non sei se será o código que vin antes. Seguramente sí. Claro, é que este bloque, por moito que lle dea, non cambia. Non sei se era 3719. 3719. Sí, 3719. Pero... Claro, o orden afecta. Estes nos podo cambiar. Estará aquí xa pendiente. Ah, pois sí. Luigi? Mario. Luigi. Vaya. Hostia, pensei. Hostia. Vale, aí hai outro código. Menos mal que volvemos a estar xuntos, Mario. Estánse levando a Illa Gran Faro os isleños secuestrados. Creo que ali poñen a producir a Isla Neta, a saber como. Debemos ir ao Gran Faro canto antes. Ah, antes deberíamos liberar a todos que siguen cautivos, supoño. Ese é o noso deber. Inxeña, fabricouche eso? Mola, Luis. Yo casi me olvidaba. Vale. 6491. Fago foto por si acaso. Pero eu creo que este código non é poda.
Non sei se será o mismo sitio. Oh shit, man. Outra vez pensei que era outra cousa. Pero bueno, ahora estou con Luigi. Hostia, ahora hai un paxaro. Hostia, sí que me lía ahora que se dividen, Uy. Vale. Vou quitar este. Vou poñer este, va. De que nivel é o paxaro? Garractor 16. Hostia, o voleibol. Mario golpea o ovo con A e Luigi con B. Finalmente apunta con L e remata con X. Blanco todos os enemigos. Hostia, esto parece jodido, Lanza polos aires un enorme ovo que caerá xunto a un dos irmáns ao azar. Para recibir o ovo pulsa A. Si cae cerca de Mario, o B se corresponde a Luigi. Cando o ovo este sobre a cabeza do outro irmán, coloca, pulsa A se é Mario, B se é Luigi. Finalmente usa L para apuntar e fai o remate con X antes de que caiga ao chan. Buf. O ovo inflige bastante dano ao branco e afecta tamén a que nos rodea. Se remete en S, saldrá do ovo e atacará con unha potente salto bomba. Oh, pois vámonos a probar. Seguramente a cague no primeiro intento. Hola. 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 Vaya cagada. Ah, claro, un é para Mario e este para Luigi. Alterna entre Mario e Luigi para cargar. Lanza o rayo antes que elimine el blanco todos os enemigos. Vale, este é o que debín darlle a demostración e non o do tutorial. Este soname, este power up. Claro, é que aquí sempre me vou equivocar por acostumbrado a estar ao outro mando, tío. Batería baixa. What the fuck? Non acabo de entender o que pasou porque da batería baixa distraeume, tío. Distraeume da puta batería baixa, tío. Isto teño que practicalo porque non o entendo. Tío, what the fuck? Pua. Non entendo nada. Joder, me cago en Buda, tío. Teño que mollar moito stand en eses, Teño que mellorar moito isto. A ver se o entendo porque estou cagando a moito aquí. What the fuck? Hostia, máis chungo do que pensaba,
Ahora. Oh yeah, boy. Este ahora va a escapar. 17. Está interesante os novos Tandem, pero son algo chunguillos. Sobre todo os de Yoshi. Vale, a subir de nivel confirmamos que non recuperan a vida e tal. Vale. Vale, vou por aquí, porque agora xa me estaba perdendo un pouco. Terceiro piso. Ahora fago esto. Aquí creo que era un... Y aquí 7, ¿no? No. Tres triángulos... No, 4 triángulos, unha estrella e unha X. Eso que nos indica. Ah, volves con reforzos. Si podes activar mecanismos. Sacádenos aquí, por favor. Eso, olvidádenos. Nadie me vaya a pagar todas esas horas extra. Este como se abre. Ides nos axudar. O noso xefe sabe como se abre a porta. Ah, moito mellor. Agora temos 2 cabaleiros de poblados bigotes. Para abrir a porta necesitades un código numérico. Por desgracia, o secreto descoñezo porque non estou a cargo desta zona. O que si teño é un método confidencial para compartir códigos secretos. É algo moi típico da Illa Pecunia. Con ese método podedes averiguar 4 cifras do código. Mirade. Vale. Vale. A primeira cifra sería o número de triángulos que hai. A segunda, o número de palmeiras. Ou o número que teñen algunhas palmeiras, pode ser. Que señala o terceiro e o quinto. Vale, estos deben ser os números que había na planta de abaixo. Que había varios números, entonces aquí hai que facer esa operación. E despois, por último, isto que non sei que indica. O número de abaixo dos 4 que había. Vale. É moi avanzada, así que as pistas son complexas. Ainda así deberías primeiro averiguar o número que acompaña un código. Se o dirías en cada, pero non teño forma de sair daqui. E para atopar a solución é necesario explorar o edificio. En fin, sorte. Tengo que estructurarse os sesos. Fixache vos nesa cámara de aí, igual os sirve de axuda. Vale. Non salía algo así nunha desas pisas. Ao mellor podes ver se a cámara ten algo que mostraros. Hai varias pisas, son moi complexas, así que será mellor que bordedes unha hora. Bueno, eso de moi complexas tampouco, non? Pero bueno. Vale. Antes de nada. Bueno, non sei en que posición
estaba o... Vale, era o... no. Era no último un cal. Porque ahora teño dudas. Ah, no, era... Vale, o primeiro era o dos triángulos. Vale. E o último creo que era o de abaixo de todo. Que era este número de aquí. No, esto xa o podría borrar. Este. O último é o 9. O sea, o 9 teño ben. Este é o 9. E despois o primeiro é o número de triángulos. Son 4 triángulos, entonces entendo que é un 4. Aquí é un 4. Vale. Entonces, bueno, un triángulo para. Aquí hai dous máis. Entonces entendo que son 6. Despois había a operación aritmética, que era este de aquí. O sea, debe de ser, claro, 6 máis 4, que son 10, restarlle 9, que queda en 1, e sumarlle, que son 2. E iso ven sendo o terceiro número. O sea, o terceiro número é un 2. E quédame este, que é o das palmeiras, que non sei a que se refiere. Teño que explorar eso porque igual é a última parte. Bueno, ahora vamos dar pistas. E xa averigüe eu, pero bueno. Ao fin podemos estar todos xuntos. Que hai a ese lado? Como? Que puxeron a cantidade en algúns empleados do edificio. Temos que facer algo canto antes. Se abrira a porta, esta conversación non pasaría. Como? Que hai pistas para descifrar un código numérico. Espera un momento, nós vimos en algún sitios esas cousas que acabas de escribir. Creo que sí, é verdade, sí. Ten que ser en esos sitios, vayamos a mirar. Vale. Fixarse son este número, a ver. Parece que unha das pistas implica 4 números. Vale. ¡Ah! Joder, non me dou tempo ni a racionar. Hostia. Deixaron a Mario patas arriba. No sé si practicar esto. Venga, vamos a hablar. Oh, non lle dei a X. Olvideime de darlle a X. Porque me equivoquei polo que vos dicía antes. Merda, vame matar a Mari. Vou curar a Mari. Que putos mandos, porque teñen que tela. Curioso. Vale. Xodía defensiva, champiñón vida extra. Vale, vamos a probar outra vez. Que non é tan difícil, tío.
buenísimo. Hostia, cambió a última hora. Non me saleu excelente, pero mellor que fallar como antes. No pasa nada. Este ahora vai marchar. Ah, pues no. Non marcha porque... de aumento. Ahora mismo non é que sean combates difíciles, pero o problema é que eu estou mancando tamén bastante. Son máis difíciles, pero estou mancando bastante. O que pasa é que, bueno, estaba probando agora dos ataques tandem. Joder. Quero darlles co ataque anticipado e non me dá tempo. Vamos a ir co ovo. Oh, tardei moito. Que cagadiña, cagadiña. Estes para farmear veñen de puta madre. O que pasa que, claro... Bueno, verdad. O da batería, mira que me despista, Me cago na puta, tío. Como odio que me apareza eso, tío. Ainda que é culpa mía tamén, pero bueno. Vale, vamos a curar aquí a Luigi. Vale, vamos a usar as xudías. Estas vou a usar en Luigi. E a de defensa en Mario. O que pasa que o das palmeiras sí que non sei onde é, O das palmeiras sí que non teño claro onde era. Ah, serán... No. No, aquí hai 3. Ten que ser un sitio onde haxa 5.
Onde había 5 palmeiras? Aquí non as sabía. Serán estas de aquí? Examinar. O rompecabezas das macetas está pon maior que 4. O rompecabezas das macetas pon maior que 8. Menor que 6. Mayor que 5. Menor que 6. Hostia, pero qué cojones. Ah, vale, xa entendo. O sea, había unha frecha pa dúas, que era a terceira e a última que está separada do resto. O sea, entendo que unha é esta que pon que é menor que 6 e a última pon maior que 4, o sea que é o 5. É o 5. Xa non me vou molestar a falar con esos. O número que me falta é o 5. Os outros creo que xa os teño todos. O das palmeiras era este, creo, ¿no? Que non me fixei agora. Si, era o segundo. O sea, aquí é o 5. Joder. Aí está. Libro ao fin, gracias. Pero, entón a porta non estaba cerrada. Veñen os guardias a esconderse. Menos mal que nos demos conta a tempo. Llevámonos dun bo rapapolvo. Cerrémola, solo hai que activar o interruptor. E listo, cerrada cale canto. Imposible. Saboreamos la liberdade, solo para ver como nos arrebataban de novo. Ainda que hai un burato, ahora é cando van a aprender o de atravesar eso. Ten que haber algún modo de sair daqui. Vai se lle ocurrir a Luigi. Veña Luigi, dalle a coco. Ah, eso de aí. Non é máis que unha tubería que usamos para enviar suministros e informes ao vestíbulo. É unha pena que non podamos meternos aí nós para chegar ali nun pispás. Aí está. Por eso hecho alguna genialidad, Luigi. Usar o martillo. Veña, como ides transformarvos nunha bola, si, co martillo. Isto xa o teñen feito. Usar a responsabilidade a acción tándem cola bola. Ah, bueno, é verdad que se... Vale, aí va, que pasada, lucido en cores. É verdad que había nunha que se colocaban, agarrábase un cas pés o de atrás e coas pernas agarraba o outro. Aquí fixeron un moito máis dramático e son unha bola literal. Frenar con Y. Hostia, curioso. Increíble, chegaches aquí dunha peza ou unha bola. Estades ben?
Podes transformarvos nun montón de cousas. É o que ten ser irmáns e estar ben sincronizados. Esta acción tedes que colaborar do lindo, claro, cola bola. Que genial nome. Deches acción tándem cola bola. Ah, é verdade, regresemos á sala e abramos a porta. Bueno, pero dime aí conversas que me hubiese gustado ler, pero bueno, da igual. A acción tándem pode executar cando Mario e Luigi están xuntos. Este permite convertirse nunha bola e rodar. Usa a R para seleccionar a acción e logo tal, para Esta acción primeiro che meterte en lugares estreitos onde non podías entrar normalmente, como tú verías. Non, por aquí non é. Era por aquí, non? Ou era no terceiro piso? Non, era no terceiro. Non sei se me respean... Non. Podían haber feito respawn algúns bichos aquí, pero vexo que non. Ah, para. Mario. Por aí no, temos que cruzar aquel corredor exterior, non vos acordades? Vale, ahora non me deixan ir por aí. Eso debe ser porque debe ser o seguinte lugar. Intrusos identificados. Hostia, son 3. Vamos a practicar, veña, vamos. Hostia, un caeulle de pleno. Champiñón. Vale. Oh, aperta abreu. Hurra, ahora sí que somos libres de verdade. As palabras quedanse cortas para daros as gracias, debo vos unha. Prestad atención. Pasamos un día de cansa, así que podedes sair cedo. En serio? Viva, viva. Non hai mellor xefe no mundo, así da gusto. O noso xefe mola. Que fusividade, cando hai que traballar non me deixades tanto. Mario Luigi, debemos que deixamos seguir ao vos. Tarde libre. Donde se meteron os remolóns? En fin, será mellor o estíbulo da planta baixo. Aquí non quedaría nada, supoño. Deixarame ir por aí ahora. Mario. Poderán pasar por aquí os remolóns? Vayamos ao vestido da planta baixo. Joder, non me deixan ir por aí, en serio. Cago en Buda.
Tiña ganas de saber o que había aí, ese burato. Que supón que vamos facer? Teño que repetir, solos non vamos a ninguna parte, hai que buscar a Mario e Luigi. Que vai ser de Néstor? Ese o leva. Claro, por eso nós solos non podemos rescatalo. Imagínate a nós solos enfrentándose a esos tíos tan chungos. Acabaríamos secuestrando todo, entonces sí que estaríamos perdidos. Estamos nun bolío. Os do comando Largador levanos a Néstor. Ahora vai. Intentamos detelos, pero terei que rescatar a Néstor. Tedes que rescatar a Néstor, porque a última vez que o vimos iban hacia a azotea. Mario, Luigi, teréis que facer algo. Vale, vamos a guardar aquí. A mellor ahora sí que teño que ir polo burato ese, que non me deixaban ir. Se cruzaron en ese. Vai tras o comando alargador. Buah, e o Mario está sin puntos tándem. Vou dar xarabe por si acaso a Mario. Este vou dar tamén un. Despois vou ter que repoñer obxetos. Ainda que, bueno, polo xeral suelemos soltar os enemigos, entonces vou poñer este. A ver se me deixan, porque a mellor ahora non me deixan tampouco. Ah, pois sí, me deixan. Claro, por eso non me deixaban subir para arriba, porque isto leva a azotea. Debido ao deterioro das instalacións, o interruptor está fora de servicio. Para rotar as tuberías debense xirar os engraxes a man. Vaya. Oh shit, man. Sempre me pillan despistados estos bichos, Hostia, olvidadme de que teña batería abaixo. Igual se me apaga en calquer momento. Ya non sei o que hai que facer para que seas excelente, non? Caparazón verde. Sí, o problema é que confúndelos con... Ah, podes subir por este verde. Confúndelos con algo estático, sabes? Ainda que, bueno, hai moitas veces que me ten pasado outros da saga que hai algún enemigo que si vas despistado non o ves. Vale. Aquí hai un bloque invisible, creo, bien aquí. Aquí.
como se xiran a man este. A ver. Ya. Aquí non hai salida para acá. Isto aquí non fai nada, entendo. Aquí non hai salida. Vou pisar a este, a ver se eu piso a primeira. Aquí, desde a... non pisei, tío. Caínlle de lado, non pisei. Cago en diola. Mancadas. Vale, vamos a ver. Vou usalo. É demasiado bom para ignorarlo. É que sobre todo este. Vamos a pisar aquí. No puedo creer que malos son a veces, Este ahora va a marchar. Vale. Verdad que vai haber un enfrentamento despois contra un boss, Pero bueno, primeiro teño que descubrir que teño que facer aquí. Porque non o teño claro. Ah, vale. Creo que xa sei o que teño que facer. Vale. Ah, o que pasa é que aí... Espera, ¿no? Ahora. Vale. Por aquí é un camiño novo, ¿no? Voy dando ao mismo sitio. Ah, carallo.
Para un momento. Vale. Yeah. É que eu antes creo que pasei por aí, indo para lá. A ver, espera. No, estaba ben como estaba, creo. Ten que estar así. Entonces se veño de aí. Así é como ten que estar. A ver, Mario, atascas teu. Vale, agora sí. Isto parece Metroid xa, o de ir polas tuberías en forma de bola. Ah, mira, usei obxectos para recuperar cousas para nada, pero bueno, da igual. Ah, mira, sin querer. Lolazo. No. Primeiro damos de aquí. Se iba a ir cara ao combate, sin curarme, sin guardar. A ver, tampouco pasaba nada, en certo modo, ¿no? Pero bueno. Vale. Vale. Supoño que aquí habrá un xefe ahora, ¿no? Esperade. Sei que a situación é moi perigosa e que podemos acabar estorbando, pero Néstor é o noso amigo e unha parte moi importante dos remolóns. Néstor está ali. Vamos, este tamén, a ver se secuestras. Temos que darnos presa antes de que o leve. O lodo dos remolóns vais a poñer as pilas. Alá vou, serei o héroe. Buf, vai acabar mal. Toma. Adiós, Incordia. Lolo. Vaya, por fin chegades. Cerebros de serrín, pero é demasiado tarde. Sededes como se vos ocorre forzar aos secuestrados a producir a Isla Néctar. Bueno, esperad un momento. Porque canta batería teñen os mandos. Vale. A ver, teño un mando de cable por se acaso se me apaga isto, pero vou facer unha cousa antes de nada. Vou probar a OneThink. Solo deixala así uns segundos, porque ala, ahora tamén o outro mando. Ala. Vaya hombre. Están os dous. Están os dous que po arrastre. A ver, home, que están os dous encendidos, ó. Vanme fallar aquí os dous agora, Sedes como se vos ocorre forzar a secuestrados a producir a Isla Néctar. Que tramades. Nin confirmo nin desminto, pero por agora levaredes o vosso rescarmento. O Néstor escapou. Este mequetrefe pasarase o resto dos seus días traballando na isla Gran Faro. Donde se meteu? Juntos de novo. Néstor, estás ben? Como podeu pegárnosla? Está intolerable. Non podemos deixar que se escape. Que máis dá? Ese mocoso tampouco nos servía de moito. Teto, en fin. Pois vayamos ao lío. A por eles mega arranque. Hostia, un paxaro enorme.
Ya. É enorme. Dai o seu merecido, Megaraptor. E xa que estás despoxos dos horrendos bigotes. O que me preocupa ahora é a batería dos mandos. Hostia puta que lo parió. Corazón vermello, vamos alá. Joder, vaya sempre polo mismo. Voume curar. Isto é o que non me gusta. Hostia. No me gusta nada, Este vai me joder, Xa me joden os normales. O feito de que non poida evitar que me agarre, tócame os collóns. Pódeme debilitar a Luigi ahora. Hostia, cureime, que bueno. Ala, vai. Sí, cúrate, cúrate. Genial, non se le os terrenos. Que lle dei a tempo. Vale. Aquí vou usar o caparazón vermello. Oh. Un berro pa xa, non? Vale, estuvos quedaron xirando. Ten bastante vida o paxaro, creo. Pasa que antes cae, ¿no? Hostia, que de 80 a 157 hai diferencia. ¡Buah! Pues xa me derrota. Xa me derrota. Xa me derrota. F. Vou volver á pantalla de título e vou recargar. Ah, mira, tes o automático e a recarga, vale, tes as dúas cousas.
Isto é bo, isto é bo. É que agora estou moi preocupado polo tema da batería dos mandos, tío. É o que me está rayando. E que hai o problema que cando Mario queda incapacitado non podes manejalo. O sea, non podes movelo. Se queda pateando cas patas para arriba como quedou agora, non o podes mover. Entonces o siguiente ataque valo tragar sí ou sí. Eu agora o que teño medo é que se me... que eu quería seguir, pero que teño medo é que se me apaguen os mandos durante o puto combate, tío. É o que me está rayando. Esperad un momento. Teño aquí o mando de emerxencia. A ver, manquei, o sea, non, tampouco me vou excusar, pero é que estaba rayado porque vai me estar saltando seguido. A ver se ahora topo os portos USB, sí. Sin ter que mirar. Non nos atopo, aquí. Vale, ahora vou poñer os mandos a cargar. Esperado un momento. Como? Que faja un descanso de media hora. What? Uy, que se me jode este. Esperad un momento. Tengo que sacarlo de aquí porque si no... Ah, que o está dicindo él. Fai un descanso de media hora. No, podo seguir sin... Teño este mando. O que pasa é que, claro, hai un problema. Este mando é a réplica de GameCube. E os mandos... Isto vaime supoñer a mellor un problema. Nah, se non o decía por eso. Pensei que estabas intentando decir unha mensaxe a él, sabes? Bueno, a ver se non é un problema a distribución dos botóns neste mando. E se non, pois... Xa che entendín. Ahora xa che entendín. Vale, isto vámonos a saltar. Ahora podemos... O bo é que agora podemos ver a parte na que se escapa. Madre mía. Qué brutos. Todo pancho, que me mala. Ah, que acelera cando lle dou a ver. Que non entendo, pero bueno. Bueno, vamos a ver. Empecé el atacando, ¿no? Déjame ver los enchufes que había puestos. Vale. Vamos a poner este.
190, buenísimo. Oh, yeah. Vale, aquí no sé si es buena idea usar esto de aquí. Voy a probar. Bueno, non fai moito dano, non vale a pena o dos rayos. Merda, hostia. Joder! Non quero pisar a Luigi, tío, acabo de pisarlo. Nah, aquí teño que elixir esto. Vale. Oh, yeah. Está po' arrastre este hombre. Hostia, cambió pa Mario a última hora, E sorprendeu, Vale. Oh, yeah. Oh, yeah. 72. Merda, hostia. ¡Merda! Joder, é que te equivocas unha vez e despois veñen todas de golpe, tío. Nah, voume a xogar. É que este ataque teño que facelo si ou si. No, Luigi, ahora no. Ahora voy a usar la super fruto. Ahora voy a usar los super frutos. O fruto, super fruto, super fruto. Non me xogo ahora a non curarme. E salto cando non teño que saltar. Me cago en diola. Me quedades por conta de que cando boto a muelle non debo saltar, pero a memoria muscular faiche saltar por reflexo. Vale. Oh, yeah. Conecta as tuberías. Oh, yeah. Vale. El momento de o caparazón ahora. Boas de DDD ou DDD, non sei como donde poñe a sílaba tónica.
Vale. Importante non cagala ahora. 221. Oh yeah! Vale, non sei ahora se usar un... Nah, non me vale a pena. Bueno, se está no chan, en teoría vale a pena usar esto. Porque ao estar voando isto non funciona, pero estar no chan sí. ¡Mierda! Mario! Mamma mia! Vaya F, tío. Vaya puto F, tío. E que é igual a de Nintendo, se che dixen, pero que... Home, seguramente o que me estás dicindo é que é igual a un que xogastes ti. Igual xogaches a un de 3DS que é da mesma saga. Pero en que Nintendo? Porque son todas Nintendo. Nintendo Switch, Nintendo 3DS, Nintendo DS, Nintendo... Ah, vale. Que putada, como me jodeu aí facendo cando o Mega Ratón non este voando ataca a picotazos, non perde sacarme contraataca. Vale. Cago en Buda, tío. Odio este ataque, o de que me agarre e non poida evitar. E piso a Mario, me cago en Dios. É que son un manco, tío, me cago na puta, macho. É que non é chungo, o sea, chungo é, pero me refiero, o que me pasou antes é que me aturdeu 2 veces seguidas. Se me aturde non podo facer nada. E aturdeume 2 veces seguidas, o sea, se me aturde, o seguinte ataque non o podo esquivar. E aturdeume unha vez, o seguinte ataque xa é seguro, e ainda por riba ese ataque seguro aturdeume outra vez, e polo tanto xa foron 2 ataques seguidos que non puiden esquivar. E eso... Sí, isto do caparazón ha de ser parecido, non sei se o de Viaxe ao centro de Bowser, creo que tamén o había. O único que non xoguei foi o do Dream Team. E despois hai un que tamén manexas a Bowser. Vale, aquí vou usar isto para curar a Mario. 60... Va, vou usar un normal. Vai-me agarrar a un deles. Esta vez a Mario. Aí non saltei a tempo! No! E pude me curar cun champiñón. Cago en diola. Que me dá moita rabia cando me bota a un dos personaxes e o piso. E non o quero pisar, pero piso. Pero este é Mario e Luigi, non solo Mario. Pero hai xogos que está solo Mario, pero este é Mario e Luigi. Digo porque son sagas totalmente diferentes. Oh yeah!
Logro completado, has do caparazón vermello. Vale. Vale, vamos a ver. Aquí vou curar a Mario outra vez. Outra vez. Este é o ataque que non soporto, tío. Vale, aquí non salto. Aquí salto. Cabrón. Vamos a la... O problema é que sempre o tens que facer perfecto, porque te equivocas unha vez e chega pa que alíes. Estou aquí perdendo e non teño isto enchufado. Ah, mira, protege contra efectos de alta como caída e mareo. Pois isto vou no equipar, porque me ven ben e divino poñer antes, a verdad. Iso foi unha mancada pola miña parte. Aí saltei mal. Vale. Madre que o pareu. Como cambia a última hora o trayectoria. Ahora venlle a idea a Luigi. Sí. Mólame moito a mirada que pon agora, así cos ollos en... Aí, ese xesto que fai. Arrasa. Vamos alá. Ahora hai que aproveitar máximo daño posible. Pero sabechedes antes que o problema é que como che encadene varios ataques o boss, logo che derrota, Hai unha clavija recargada, pero cal delas? Vale, da igual. Ahora vou usar este. Vale, ahora ven o medio chungo. Vamos por un. O sea, evitei o aturdimiento outra vez 2 veces seguidas. Vale, e agora que... Ah, no, vale. Se curar a Luigi, vou-me a xogar. Vou-me a xogar. Que idea de pulo. Entendo que agora lle tocará a Luigi e xa me curo. Vale. Vale.
Que cabrón. Merda. Non me esperaba a Luigi de primeiro, Non me esperaba pa nada, o cabrón. Botando a Luigi de primeiro. Podía facer 190 como a primeira vez. Ai, que lento fun aí. Perdín de facer daño aí, importante, Vamos a ver, vou cambiar aquí. Vale, esto... Nah, vou facer isto. Oh yeah. Ai, non fixen excelente, por eso non golpeo a bola. Vale, creo que xa podo derrotar. Ai, pero non teño xarabe. Nah, voume curar aquí, Vou ir safe. Vou ir safe. Non sei se con fruto ou super fruto. Con fruto. Fruto debía chegar. Toma. Quedei sin tándem. Vale, vamos alá. Bueno, esto creo que xa está feito. Oh yeah. GG. Para poder decir easy, pero... Divisor de daño. Un enchufe novo. Oh yeah. Nivel 18 de Mario. Non sei se subirán 2 niveles porque ganaron unha burrada de experiencia. Nivel 18 para Luigi. Creo que no. Pero bueno, a terceira creo que foi, non? Porque me derrotou 2 veces. Donde se meteron o comando alargador? Tedes mérito que vencerades ao noso querido Megaractus, pero non posibilidade de nada. Como de costume estamos un paso por diante. Tiñamos unha enorme remesa de prisioneiros na cima deste mesmo edificio. Enviámoslos dereitos á illa Gran Faro. Vamos a poñerlos a traballar do lindo, a producir cantidades inxentes da isla Néctar. Bueno, da illa Néctar. Vos podedes quedarvos aquí degustando o amargo sabor da derrota. E se vos quedachedes con gañas de máis, xa sabedes onde encontrarnos. Ainda que dudo que sexades capaces de chegar ali. Va, ao final non pudemos averiguar nada sobre a illa Néctar. En fin, quizás teñamos máis sorte se vamos a illa Gran Faro. Temos que discurrir un plan e logo poñer rumbo a illa Gran Faro. Pero xa falaremos deso na illa Nao, despois de haber conectado esta illa. Ao final non supuxo ningunha diferencia haber enviado a Luigi que a Peach. Creo que a diferencia houvese implicado que a parte fose máis fácil. A parte na que fun solo con Mario iba a ser máis fácil porque iba a levar tamén a Luigi, pero eu creo que non afectou en nada que fora... Eu creo que, o sea, o máis probable que eu xa o supoñía non iba a afectar, pero non sei. Esto, gracias por todo.
Menos mal que está ben. Caramba, sois uns tipos moi duros. Volvemos a estar todos xuntos. Vale. Bueno, o que dechedes visto con este boss é que basicamente xa vechedes como se poden complicar os combates nun solo turno. Nun solo turno, con que teñas 2-3 cagadas, o boss podete derrotar de golpe. E os enchufes aí, a verdad que son bastante clave. Os enchufes estos, o de haber esto o de que che protexa de que che aturdan. A verdad que está bastante, non digo roto, pero é moi útil. Vale, vamos a ir para adiante. Vale, aquí temos que facer isto. Non hai ningunha cousa por aquí abaixo, non? A ver, eu sempre teño a sensación de que pode haber un bloque invisible por aí. Pero bueno, da igual. Listo. Ok. Non sei se era a séptima illa que conecta. Sí, é a séptima. Conectaches a isla Pecunia. Bueno, a illa Pecunia. Vale. Este, bueno, aparte de que xa me derrotou 2 veces, aínda que poña de excusa o do mando, pero bueno, é verdad que foron mancadas. O problema son este tipo de situacións, é moi típica desta saga, na que, por exemplo, cando che bota algo que che vai pasar por riba, e se non te moves non che fai nada, pero se saltas, sí. E claro, por reflexo, moitas veces saltas e comes to daño. E moitas veces tamén che bota un champiñón que te podes curar e se non saltas non te beneficias. Pero bueno, son cousas deste xogo, ao final. Isto non pinta ben, debemos dirixirnos ao gran faro sin tardanza. Creo que xa sei como podemos superar esa enorme muralla. Vale, falade comigo logo. Vale. Vale. Hai aquí unha cousa que quería facer. Quería ir aquí antes de nada. Bueno, teño que ir. Bueno, e por que o turbo non se... Ah, estaba dicindo. É que non se me paraba o... Bueno, merda. Oye, queres ver unha cousa? Joder, non me distraias! Bah. Apetece... Se vos apetece, podo enseñaros a pescar. Que por que pescamos desde un sitio tan alto? Mario, é que se che caeu do guinda.
Para pescar a clave é que as presas non che detecten, por eso canto máis alto mellor. Dicho un experto na materia. Tomade unha caña de pescar. Caña de pescar. Para que quero pescar, chorbo. Reservemos estos taburetes para que pesquedes a gusto. Necesitaré ceo, pero o meu compañero vende o baratiño. Depende de quen esté pescando, te perdes pezas distintas, probado. Bueno. Podes usar a caña para pescar peixes, basta con que uses os taburetes señalados na isla da nao. Para pescar necesitarás cebo que podes adquirir xusto ao lado. Selecciona o tipo de cebo, lanza as cañas e espera a que pique. Cando un peixe morda o anzuelo, sigue os movimentos, pulsa A se estás pescando con mar e ve se é luille. Se o faz ben, faraste cunha peza e poderás usala como material no taller. Se non o logras atrapar os peixes que che interesan, cambia de irmán e elixe outro cebo. Os exemplares varían según a combinación, por exemplo, se Mario usa un cebo artesán, etc. Vale, pero non me interesa pescar agora mesmo. Leva a cabo os preparativos en Illa Nave e vai a Illa Gran Faro. Vale, hai un que me desbloquearon agora, se non me equivoco. Divisor de daño. Reduce un 20% o daño que che infligen os enemigos. Meh. Falachedes con ingenios remolóns? Pois non sei que esperades. Tío, odio cando o xogo che fai isto, tío. Que queres facer algo e o xogo impídeche avanzar ou facer algo por la merda esta, tío, de falar con alguén. Que agora quería facer unha cousa antes, pois nada, teño que falar ca peña antes. A ver que queren dicirme estes. Dicinos a verdade, porfa. Contaredes tamén con nós? Por suposto, os remolosos resultados vitales na nosa aventura en Isla Pecunia. Joa, eu pensando que só estorbábamos. Princesa Peach. Sí. Ao remoloso aínda nos queda moito que aprender. Pero queremos demostrarlo de que somos capaces. Se os conocemos a ti, a Mario e a Luigi, en calquer caso, gustaríanos contar a túa axuda, Princesa Peach. Uniraste os remolóns? Como? Non tes por que darnos unha resposta agora. Si, penso con calma. Xa verás, volveremos a ser vos de utilidade. Eso, xa veredes. Pilladesme completamente por sorpresa, non sei que dicir. Entón quédate isto por agora. Que é? Un pan como os que levamos... Bueno, un paño. Como o que levamos todos os remolóns. A partir de agora eres como unha máis da banda. Moitas gracias. Vale, eso de que salir a animación do árbol quere dicir porque a conexión que acaban de ter estos afecta ao rollo da árbore tamén. En serio, tío. Eu non quero falar con ela agora. Que pasa, chorbo? Cago en diola. Pesado é o porco este. Hostia, un cohete. Bueno, vino antes, pero... Este é un misil. Se os meus valores son correctos, será capaz de atravesar esa muralla. Para o carro. Dixeches que estás construindo o que? Un misil para reventar a muralla que rodea o Gran Faro. Teño aí. Pero todavía non está terminado. Faltame un elemento moi importante. Eso sí, en canto me faga co suficiente pega aceite, esa muralla é historia. Idesme a buscar. Sería perfecto. Contaba con que me ofrecerades, por favor, e gracias.
Se a que vos ofrecer. É máis fácil encontrar pegaceite en áreas desérticas, entendido? Oh, sorprende que leve a situación con tanta calma. Creo que hai que ter iniciativa e ser eficiente, o resto escapa ao meu control. Pero por dentro síntome como calquera de vos. Vale. Outra vez a animación. Ah, mira, ahora... Ah, vale, ahora é porque vai salir... Vale. ¿Esto qué? ¿Por qué? Vale. Establecer son esos recorrentes. Vale. Un monstruo. Ese grito por orilla da playa. Imposible, pero sí, ¿eh? Ah, será Quinopio. No sé si será su voz, pero... Bueno, pues tengo que decidir hacia dónde dirigir a Yana. E que ahora hai moitas misións secundarias que quería quitar do medio. Non se pode usar en Illanao. Ah, bueno, claro. Que neste mando están invertidos. O es un grito que viña da playa. Que correría. Vale. O sea que é unha misión secundaria na por riba da playa. Estas que van. Se máis vi un bicho máis grande. E ten unha bocaza enorme. Menuda bronca me botou todo ese abredor. É a forma que ten ela de preocuparse polas persoas. Ahora podo facer isto. Champiñón cura. Hostia. Hostia, esta criatura non sale na Nintendo, no Super Mario 64. Vexo non o creo. Pero algo lle pasa. Temblo de medo, non me podo mover. Non pode ser real. Creo que nunca vi un animal tan grande. Seguro que esta é unha boa idea, non sería mellor salir por patas. Dorry. Non me podo creer. E tamén estás aquí. Cuidado, ni se echou por acercarte. Vaite, bicho. Tranquilizade, pois Dorry é unha boa amiga que procede do noso mundo. Se máis vos faría dano. Pero é un bicharraco grandísimo. Renato Cero, se che merenda. Mirade, ten unha ferida. Ai, pois necesitamos algo para desinfectarlo. Xa sei, a curalita utilícese para estas cousas. Compremos en Desolita. Princesa Peach, espera. Vamos ahora a illa Desolita. Vale, nesto vos quedadevos aquí e non lle quitedes olla a nosa paciente. Pero si é enorme, dá medo. Va, non morde. Olha, bonito. A aparición de Dorry. Era Dorry quen gritou na playa e parece estar ferido. Fai algo para que se cure. Vale. A ver se non me distraen outra vez. Quero ver o peñón ese, non podo, por culpa de que me están distraendo seguido. Ahora, peñón da disputa. Este non sei se me deron a recompensa. Descontar un peñón novo. Bueno, non me vou descalabar pensando. Aquí tedes a vosa recompensa. Guantes, primeiro contacto. De momento levamos 4.
Veña, quero descubrir tes máis e habrá outra recompensa. Seguide así, seguro que quedan máis piñóns chulos por aí. Vale. Aumenta un 15% o ataque e a defensa ao dar comezo o combate. Vale. Sei que é mellor. Casi é mellor o do ataque, pero bueno, en algún momento podría ser ideal levar estes en vez de estes. Notase que hai cada vez máis xente por aquí, Vale. Sei se hai novas cousas por aquí. Hostia, pantalón explorador e aumenta 17... Bueno, 17 defensa a Mario e 10 a Luigi. E cada ouro que teño, pois estou por poñello os dous, Vale. Agora vou vender os que sobren. Bueno, merda. Vale, este non o vou vender. Este sí. Este tamén. Vale. Este para vender. Vale. Non sei se champiñóns vou comprar aquí uns 15 para ter de sobra. Destes de momento non vou comprar e destes vou comprar 10. Super xarabe. Veña, va. De momento non vou. O que tamén tuve o fallo de non usar as galletas estas de Boo, que en teoría esas creo que me podrían haber servido. Encargos. Guantes tómbola. Nunca sabes que caricia vai aumentar. O suplente daba máis subvención ao combate. Para iso necesitan certas cousiñas. Vale. Equipo. Ao comezo de cada turno, unha caricia ao azar aumenta. Interesante. A ver se chego rápido ao cañón. Porque esta illa vina antes, pero era cando estaba solo con Mario e non quería ir solo con Mario. Este slot de cookie. Hostia, que me apunto. He perdido o vídeo ou algo, non? Vale, o sea, non podo avanzar por esta illa logo. Ou podo facer isto. Ah, pois se chego a vir con Mario solo non iba a poder facer nada.
É a conclusión a que chego. O Luigi xa nin se mete. E se vou en bola? Ah, se vou en bola non me fundo. Curioso. Xudía corazón, xudía velocidade. Non sei se chegarei aí, aquí non fago nada. Nada máis hai isto. Vaya desilusión. Entendo que a illa desértica non era esta, pero este é un illote. Pero efectivamente non iba a poder explorarla ben sin Luigi. Bueno, non podría explorarla siquiera. Vale, pois vou guardar aquí. E agora sí, vou non deixar aquí. Así xa que me cargan os mandos, aínda que, bueno, realmente non é o típico caso no que hai algo de diferencia entre usar os Joy-Con e este mando. O que pasa é que este mando ten unha particularidade. Ten unha particularidade que vos vou dicir agora. Este mando, o normal é que os botóns R e L foran estes de aquí, pero son estes de aquí abaixo. O ZR e o ZL nos Joy-Con son os de aquí, pero neste non, neste son ao revés. Neste son o RL e ZR e ZL son os de arriba. Hai nalgúns xogos como o Super Smash Bros que os podes invertir, podelos cambiar o comportamento e así xa non supón un problema. Pero nos xogos nos que non, pois fastidiaste, basicamente. Pois nada, deixo por aquí, gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Boa noite, chao.